Agustín sube tamén porque patrocinador de... O organizador, a edil de Cultura, o deputado provincial de Cultura e o alcalde de Vilagarcía subíronse ás táboas para dar o saxofonazo de saída que supón o comezo do Vila Blues. Unha excelente excusa para que o blues percorra as rúas da capital de Arousa durante esta fin de semana no que será a terceira edición deste evento musical. Ben, por fin chegou unha cita que fai tempo en Vilagarcía estamos esperando, o blues xa o terceiro ano que está de novo en Vilagarcía, que chegou para quedarse, que cada vez hai moitísimo máis nivel. A semana pasada tivemos o Clas de música clásica, hoxe temos outro tipo de música, outro tipo de público con moitas ganas de divertirse, con moitas ganas de pasalo ben, como todos. Así que creo que esta semana, o todo o ano, esta cidade merece o título de Cidade da Música. Se algo nos diferencia Vilagarcía, esta cidade, que somos a cidade da música. Estos días volveremos a demostralo outra vez máis. Creo que non vimos aquí para escoitar palabras, sino para escoitar notas, escoitar talento, escoitar blues. Así que empece o blues. A noite chegará a quenda de Raimundo Amador, que actuará na Praza da Segunda República ás 12:15 da noite. O Vila Blues contará coa presenza de grandes e recoñecidas figuras do blues americanos como Leon Bill, Pitch Staten ou Sax Gordon, pero tamén haberá espazo para os músicos galegos de Lacazans que actuarán a partir das 9 horas de mañán. Sinalar tamén que mañá, dentro dos actos complementarios ás 8 da tarde, celebrarase na Praza da Peixería unha conferencia sobre as mulleres no blues, nas que interverá o xornalista de Sarria, experto en músicas americanas, Manolo Poi, co acompañamento de Sister Marion, pianista do blues barcelonesa.